Do 4 de outubro ao 31 de decembro ponse en marcha na Pobra do Caramiñal unha campaña de castración de mascotas, grazas á colaboración do Concello da Pobra e a protectora Moura e Vox Ánima. Coa finalidade de lograr o sacrificio cero, pero tamén o abandono cero de animais, ponse en marcha na Pobra do Caramiñal unha campaña de esterilización de cans e gatos, unha campaña que surde logo de atopar varias camadas de animais en contedores do lixo. Vamos facer esta campaña de castración sobre todo pola cantidade de camadas abandonadas que vimos encontrando estes últimos meses, basicamente en contenedores de lixo. E bueno, contamos por sorte plenamente co apoio do Concello da Pobra do Caramiñal, é o concello no que máis e mellor estamos traballando. Creemos que esta campaña é unha campaña moi importante, unha decisión responsable, beneficios para os animais, beneficios para as persoas. Esperamos, bueno, que sexa un paso máis para concienciar sobre todo as persoas, tanto do rural como do centro do pobo. O veterinario Ramiro Tubiu apuntou a idoneidade deste método de control de natalidade nos animais, en especial no caso dos gatos, xa que cada femia pode ter dúcias de fillos ao longo da súa vida. Este tipo de iniciativas creo que son moi importantes para lograr unha concienciación. A concienciación, a actuación dura pouco e a concienciación queda no ente, non? Entón, é importante concienciar a xente da importancia, vale a redundancia, que ten o feito de castrar os animales, non? Castrar tanto os cans como os gatos. Cada un ten as súas peculiaridades, pero a maior parte dos problemas que se derivan á población, sean ou non amantes dos animales, da tenencia dos cans é que non estén castrados. Cando están castrados, o control deles é moito maior, hai moitos menos abandonos e hai moitos menos trastornos, tipo cans que se abandonan e son atropellados, cans que poden morder a xente, vamos, o que hai que tender é a tenencia responsable. Entón, as grandísimas ventaxas que ten unha castración, pois son nos gatos, sobre todo nos machos, que reducen moitísimo a agresividade entre eles. É importantísimo destacar que un gato, según unha tabla que temos aquí, cíñese probablemente unha realidad, que un gato pode dar lugar a 28.000 fillos na súa vida. O alcalde da Pobra afirmou que apoian esta iniciativa para rematar co abandono dos animais e co sacrificio dos mesmos, un aspecto recollido no programa co que se presentaron ás eleccións municipais. Pois, efectivamente, seguimos co que marcamos no noso programa. Como se constituíu a Asamblea Nos Pobra, tivo sempre moito que ver co animalismo e co benestar animal. Esa preocupación sempre estivo en nós, o traducimos no noso programa e o levamos a cabo agora, como decía Geno, pois desde o principio, na nosa acción de goberno. É unha campaña que ten como obxectivo realmente, pois, o sacrificio cero tamén, porque marcamos cando queremos, cando falamos do refugio para animales, cando falamos das instalacións comarcais ou municipais, esa solución que estamos buscando para conseguir o sacrificio cero, isto ten unha vinculación directa, non? Porque se hai castración, se hai control reproductivo, non habrá abandonos e, polo tanto, non será necesario recollelos e non será necesario nin plantexarse o seu sacrificio, polo tanto. É unha medida preventiva, porque o obxectivo final non debe ser o sacrificio cero, sino que debe ser o abandono cero, é dicir, que non haya necesidade de recoller ningún animal. Dende o Concello indicaron que se van colocar pegatinas nos contedores para concienciar os propietarios de animais en contra de tiralos ao lixo. Os interesados en participar en esta campaña, que se vai estender do 4 de outubro ao 31 de decembro, poden anotarse no teléfono 881-163-821 e aproveitar o desconto do 10%.